Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Moi boas, benvidos a este primeiro programa de Orixe e Calidade tras as vacacións de Nadal. Un programa que estreamos falando tamén dunha nova entidade que se está a fraguar en Rías Baixas. Referímonos á Agrupación Profesional de Viticultores Rías Baixas, unha entidade que nace co obxectivo de reunir a preto de medio milleiro de profesionais e aposta pola profesionalización do sector e tamén por acadar un prezo digno para a uva. Dende o ano 2011, o abandono de viñas na denominación de orixe en Rías Baixas vense facendo cada vez máis evidente. A viticultura está a deixar de ser unha actividade rendible, dai que as novas xeracións descarten continuar o legado dos pais. Reaccionar contra esta tendencia e poñer en valor a figura e o traballo do viticultor nas subzonas da denominación de orixe é o fin que persegue a Agrupación Profesional de Viticultores Rías Baixas, unha entidade que está a botar a andar no Salnés e que aspira a reunir a preto de medio milleiro de profesionais en toda a DO. A asociación xurde un pouco por iniciativa de algúns viticultores e técnicos que estábamos vendo que no sector, que dende o ano 2011 cada vez a cousa iba peor, cada vez estánse abandonando máis explotacións, estánse alquilando, non hai relevo generacional, os precios da uva en vez de mellorar están caendo, os viticultores dispoñen de moi poquinha información sobre normativas, sobre cousas que lle están afectando. Por iniciativa dun grupo de xente decidímonos a intentar coordinalos, a intentar informalos, formalos e reivindicar os seus dereitos. Formación e información. Estes son os piares sobre os que planean comezar a camiñar. Polo momento están a perfilar a súa masa social, parten cunha base duns 200 profesionais, pero nas vindeiras semanas comezarán a organizar xuntanzas por todas as subzonas de Rías Baixas para dárense a coñecer e captar viticultores que desexen unirse a eles. A idea é unha asociación a nivel de O. De feito, xa temos algún socio da Ulla ou que manifestou a intención de facerse socio da asociación. Empezaremos aquí no Salnés porque é onde está o gran volumen de viticultores da denominación de orixe, pero vamos a facer charlas tamén no Rosal, no Condado e no Ulla, con idea de presentar e expoñer o proxecto a toda a denominación.
Fernando Cruzat como presidente, José Maquieira na vicepresidencia, Bruno Somoza como secretario e Julio Reboredo o tesoureiro. Estes son os nomes que compoñen a xunta xestora e que están a organizar estas charlas. Unha vez remate o proceso de captación de socios, xa teñen en mente o inicio dunha serie de accións dirixidas a cubrir as necesidades que consideran máis urxentes no sector, informar aos viticultores sobre os cambios nas normativas que lles afectan e ofrecerlles a formación precisa para adaptarse a eles. Informar os viticultores das novas normativas que lle afecten. Falo da Lei de Tratamentos Fitosanitarios, que sepan realmente a que teñen dereito e que limitacións teñen, a Lei de Cadena Alimentaria, que é a lei que regula os contratos coas adegas, que dereitos teñen, xa que non pase o que pasou este ano, que por falta de información dos viticultores firmaron contratos a destempo, firmaron contratos de condicións que non habían negociado anteriormente, entonces que teñan a información. E máis a Lei de Potencial Vitícola. Ahora, a partir do 1 de xaneiro deste ano, cambiou todo o tema de potencial vitícola, o tema dos dereitos de plantación, entonces o viticultor necesita ter información sobre como vai ser a gestión da súa explotación en canto a estas normativas. Eso sería o primeiro. Despois, a partir de aí, empezaremos concursos de formación. Os primeiros e os máis urgentes e básicos son os cursos de aplicador de produtos fitosanitarios, porque dende o 26 de novembro do ano pasado teñen que ter o curso xa para poder comprar os tratamentos fitosanitarios, para poder comprar os sulfatos. E hai moito viticultor que o desconoce. Asociarse nesta agrupación implicará o pago dunha cota que lles permitirá acceder a este tipo de servizos e outras vantaxes nas que están a traballar. Nos aos viticultores cos que traballamos, ou cos que están empezando a traballar na asociación, hai certos trámites administrativos que se lle están facendo de forma gratuita porque le están pagando unha cuota de socio anual. Entonces, o que son modificacións do registro vitícola, o que son altas no Consello Regulador, o que son as declaracións de colleita, o que é a declaración da renta, o que son alegacións a parcelaria, cambios de cultivo, todo este tipo de papeles administrativos, isto vai incluído no coste que teñen que pagan anualmente de cuota. Traballos técnicos, como medicións de fincas, modificacións catastrales, informes periciales, neso teñen desconto os socios. O colectivo pretende erixirse nun brazo forte no sector vinícola de Rías Baixas para poder así reivindicar dereitos e facer valer o seu traballo en cuestións tan delicadas como ven sendo o prezo da uva en Rías Baixas. Sosteñen que non pode seguir pagándose por debaixo dos custes de produción, unha práctica que aseguran abocará o sector á súa perdición. O precio da uva, a verdade é que converteuse xa nunha vergonza. Podías entender nos anos a partir do ano 2011 debido á sobreproducción que tuvemos, que caeran os precios como caeron, pero que xa non é entendible é que cada ano que pase que vaya a peor. É dicir, non se lle pode estar pagando aos viticultores a uva por debaixo dos seus costes de produción. Eso é estafar o traballo e a dignidade do viticultor. Se as adegas non necesitan a uva, que non a collan, pero a que collan, que a paguen decentemente. Segundo Julio Reboredo, esta práctica é mala para viticultores e adegas. É malo para o viticultor, porque non cubre costes e o que vai facer é abandonar e que non hai relevo generacional, e é malo para as adegas, porque vai haber adegas que se topen con viños no mercado a precios ridículos e van ter que competir con eles para poder colocar o seu produto. Sosteñen dende a agrupación que as políticas de promoción que está a levar a cabo o Consello Regulador de apostar por situarse en baremos de prezo de viño elevado son correctas, pero esta aposta debe verse completada tamén na base, porque non se debe esquecer que un viño de calidade nace dunha uva de calidade, e para obtela hai que ter un sector vitivinícola forte. As adegas teñen que comunicarlle aos viticultores antes de recoller a súa uva a que precio lle van pagar, e teñen que comunicarlle con antelación suficiente, non como están facendo, con antelación suficiente para que o viticultor decida se lle quere vender esa bodega ou quere buscar outra. Porque aquí estáse dando a circunstancia de que hai bodegas que lle están informando aos viticultores unha semana antes da vendimia de que precio lle vai a pagar, co cal o viticultor non pode ir a outro lado, porque unha semana antes da vendimia está xa todo atado. Eso é decirle ao viticultor ou me vendes a min ou ao precio que eu quero ou te quedas con ela. Entonces, neso é no que temos que loitar. O Consello Regulador no mes de julio fai a estimación de cosecha. As adegas no mes de julio saben xa que produción se vai a coller nese ano e teñen o mes de agosto para comunicarlle aos viticultores
mes de agosto, a principios do mes de agosto, para comunicar aos viticultores que precios van a pagar pola uva e que rendemento lle van a coller. Eso é no que temos que facer forza cos viticultores e presionar. Dende a Agrupación Profesional de Viticultores propóñense levar a súa voz aos foros que sexa preciso, dende o propio pleno do Consello Regulador da ADEO Rías Baixas ou a Mesa do Viño, e reivindican a Consellería do Medio Rural que conclúa o estudo sobre os custos de produción na ADEO o que se comprometeu e a partir de aí establecer prezos de referencia que poidan recollerse en contratos homologados. Con Julio Reboredo falamos tamén sobre a situación nestes intres dos viñedos en Rías Baixas e como incidiron os temporais destes últimos días. Nestes intres o viñedo está xa en completa parada vexetativa. Non hai movimento de savia, polo que as chuvias que están a caer estes días non van a ter consecuencia algunha para as plantacións. Segundo Julio Reboredo, non se corren riscos de asfixia radicular e a experiencia de outros anos indica que esta auga non terá incidencia no desenvolvemento da planta unha vez iniciada a campaña. Neste momento o viñedo está paralizada a savia, non hai movimentos de savia. A experiencia dinos que viñas que todos os anos que se encharcan, que están ao lado de ríos, non lle afecta nestes momentos, non lle afecta directamente a produción, non teñen problemas de asfixia radicular. A viña é unha especie bastante resistente, polo menos agora no inverno, non debería ter problema nenhum. Nestes momentos, polo tanto, agora que semella que veñen uns días de calma, os viticultores que non podaran aínda poden ir realizando estas labores ou rematando os que as tiveran iniciadas. En vindeiras semanas tocará ir realizando abonados e outras enmendas nutricionais que precisen os solos. Por ahora ainda estamos en plena poda. Ahora é o momento, a partir de ahora de enero, cando se estabilicen as chuvias, é o momento tamén de revisar os abonados, de corregir os suelos e empezar a aportar materia orgánica, enmendas ao suelo para a próxima campaña. Importante ter en conta que estes aportes se deben realizar en base ás carencias que presente o terreo. A única forma de sabelo é realizando análises de solo, uns informes que nos darán a pauta de abonado para a campaña. Se hai tempo que non realizaron unha, consulten co seu técnico de confianza se deben facela ou non. E de ser así, este é o momento de recoller as mostras de terra unha vez filtre a auga caída estes días e levalas ao centro de análise de referencia. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Tras pechar o 2015 cun notable incremento da facturación con respecto ao anterior exercicio, a Cooperativa de Portas Viña Almirante comeza o 2016 coa vista posta en seguir nesta liña alcista e consolidar a súa presenza nos mercados internacionais. A estrategia é conservadora, afianzarse no conquistado, pero sen perder a oportunidade de explorar novos camiños de comercialización. Hai unha tendencia a mirar agora cara a Asia, como antes para os BRIC, para os países emerxentes, pero o mercado principal e queda moitísimo por desarrollar ali sigue sendo Estados Unidos. O sea, un pequeno repunte en Estados Unidos sería altamente beneficioso para esta ADEO, para o mercado do viño. Reino Unido está experimentando un crecemento anual interesantísimo. Entonces, esos son os dos mercados principais, non? O Benelux tamén hai no que ter moi en conta e manter o que se está fraguando xa en América, non? México, Brasil, Venezuela foron tamén mercados que lles trouxeron moitas alegrías, pero os atrancos legislativos, arancéis, fan que as oscilacións en canto ás oportunidades de comercio sexan maiores. Máis estabilidade atopan en Europa. A exportación de Rías Baixas está centrada non en demasiados países, o sea, poder vender en máis de 70 países, que chegue o albariño ali, pero ao final o forte de negocio vai se concentrar en 8 ou 10 países, non? E un pouco centrar esa estrategia xa nun valor seguro e que levemos xa certo rodaxe nel. Viña Almirante destina nestes intres a exportación preto do 40% da súa produción, polo que o groso do seu mercado segue a ser España e Galicia.
Como apuntaba o último informe Nielsen, tamén en Viñalmirante detectaron certa reactivación do consumo a nivel nacional, pero moi localizado. Se deslocalizou máis o viño e nas grandes cidades pois temos máis presencia, máis visibilidade. Sin embargo, nos mercados tradicionais, ao mellor está máis peleado e convén non perder demasiado os esforzos neles ás veces xa. En canto ao mercado galego, segue a ser moi convulso e todo, di Estevez, pola competencia desleal. A mí pareceme lamentable cando ven un turista aquí e ás veces o fai o hostelero directamente, o sea, lle ofrece un viño caseiro, un viño sin etiqueta, un viño de confianza dun familiar, non sei, que son unha salvaxada. Entonces, o sea, así como cando vamos a outros lados estamos dispostos a pagar, vos hotéis, vos pratos, cando veñen aquí, que lles ofrecemos, o sea, a mí un incremento deste de turismo de alpargata, a verdade, creo que é preocupante, que centremos esforzos aí, non? O sea, eu creo que a administración aí deberá tomar cartas no asunto, dignificar moito máis a imaxe que se dá ao exterior de Galicia, pero ofrecendo, o sea, facendo forza nos produtos de calidade, no turismo de calidade, que aquí hai moito produto, é moi bo. Todo ese produto que se cola no mercado como sucedáneo, e ademais, o sea, facendo fincapé en que é o mesmo pero sin unha etiqueta, ¿no? Si eso se regularizara, eu creo que nos desaparecería gran parte do problema, Malamente abasteceríamos Galicia se se regulara debidamente o consumo de viño aquí dentro. O traballo e a aposta pola calidade que si fan as adegas adscritas a denominacións como Rías Baixas. Queda patente, ademais de pola garantía do etiquetado, pola obtención de numerosas distincións e premios en certames a nivel nacional e internacional. Un exemplo, as 4 medallas que ven de obter Viñalmirante na guía de viños elaborada polo prescriptor Luís Padín. Sí, foi unha gran satisfacción, non? O sea, porque foi na totalidade dos viños presentados, o sea, xa non falamos de ter unha edición especial ni nada. Presentamos os 4 viños, non? Os que teñen unha elaboración un pouquiño máis cuidadosa e os completamente comerciales, e o resultado pois foi mellorable, non? O sea, 2 medallas de ouro e 2 medallas de prata, o sea, nese aspecto moi satisfeito. Ademais, a promoción que lle dá Luís Padín aos viños esténdese, inda que unha guía de viños e destilados de Galicia, ten moita repercusión fora, A nivel nacional ten máis repercusión que aquí o costumbrismo daqui de dentro ás veces mata un pouco todo isto, pero fora sí que ten moi boa imaxe, sí. Coa vista posta en seguir avanzando na calidade vinícola e abranguer máis mercados, Viñalmirante traballa xa na elaboración de novas marcas, viños especiais pensados para lanzar no mercado estadounidense e inglés. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Repasamos agora outras novas de interese na sección das breves. A adega Condes de Albarella acolleu este mércores unha nova xornada sobre a participación da muller no sector empresarial. Baixo o nome Atrévete contigo mesma, varias expertas analizaron a situación da muller nas cooperativas agroalimentarias, as súas capacidades e oportunidades no sector empresarial. A propia presidenta de Condes, Dolores Calvo, foi a encargada de inaugurar e pechar este acto, aportando a súa testemunha como única muller á fronte dunha sociedade vinícola no Salnés. Esta non é a primeira vez que a adega cambadesa acolle un evento destas características. Hai un ano organizou tamén o taller formativo Igualdade, Liderado e Xestións de Cooperativas, de novo coa fin de impulsar o papel das mulleres nos órganos de dirección das empresas. A Asociación Española de Xornalistas e Escritores do Viño vende premiar a 2 Rías Baixas e un oruxo elaborado por unha adega desta denominación no marco da 7ª edición dos mellores viños e espirituosos de España.
Trátase do albariño Martín Kodax 2014 ou albariño Fefiñáns 3 do 2012, na categoría de brancos novos, e Pazo de Señorán Soruxo branco na de espirituosos do Oruxo e Augardente. Ademais destas marcas, foron destacados outros 2 viños galegos, un Monterrey e outro da de Valdeorras. En total foron 34 as elaboracións premiadas a nivel estatal, sendo Andalucía a comunidade con máis referencias, 9, seguida de Cataluña con 6 e Galicia con 5. Os premios entregaránse o próximo mes de marzo nunha gala que se celebrará en Mérida. A web catadelvino.com vende crear un diccionario con termos específicos do mundo vinícola. A ferramenta está disponible en español e inglés e pode incluirse ademais en calquera páxina web. Nel pode consultarse el léxico que adoitan empregar os profesionais do sector vitivinícola e obter as respostas sen ser redirixidos a outros portais de internet. Dende nocións de cultura enolóxica como que é un viño persistente, redondo ou con corpo, ata termos máis técnicos. Ata aquí o noso tempo por hoxe. Agardámonos o próximo xoves con máis novas sobre o sector do viño. Ata entón, pasen moi boa semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.